Ola de novo, que tal? Benvidos ao Preguntoiro. Lembrarán que onte no noso espazo de novas lles falábamos dese observatorio sobre os operadores de telecomunicacións que ven de presentar a Unión de Consumidores de Galicia. Queremos afondar hoxe neste tema e para iso temos connosco o secretario xeral da organización, Miguel López. Boa noite. Hola, moi Benvido. boa noite. Falábamos xa onte deste estudo que é todo un clásico, non? Da Unión de Consumidores. Pois sí, porque son xa 13 edicións, creo que ademais cada vez con máis interese por parte, sobre todo, dos usuarios. Grazas, como non, pois a importante evolución das redes sociais como medio de comunicación e de difusión, porque permite chegar dunha forma pois rápida, sinxela, e ademais a través dun medio precisamente que adoita ser ou basearse na tecnoloxía das telecomunicacións, precisamente. Bueno, antes de falar quen está ao principio da lista e quen ao final, aclárenos que exactamente o que se analiza neste estudo, neste observatorio. Pois analizamos neste observatorio de calidade de precio dos operadores a calidade que prestan en materia de telefonía fixa, en materia de internet fixo, é dicir, para fogar. Fago esta diferenciación clara porque outros estudios nos que traballamos tamén se relacionan directamente co servizo de telefonía e internet móvil que cada vez tamén se usa moito máis, non? E tamén analizamos, como non, os prezos das chamadas que realizamos desde a casa, pero sin ter en conta aqueles produtos bonificados. É dicir, hoxe prácticamente todos os usuarios que dispoñen de conexión telefónica e conexión a internet adoitan contar coa gratuidade de determinado tipo de chamadas, normalmente chamadas de tipo nacional, sexan provinciais, interprovinciais ou locais. Pero é certo que a meirande parte das chamadas que estamos a facer hoxe en día son a teléfonos móviles e son a números de intelixencia de rede, os chamados 901, 902, teléfonos que teñen un custe e polos que si pagamos con independencia de que teñamos calquera tipo de servizo ou paquete. En calidade de telefonía, bueno, pois falamos do tempo que tarda un operador en poñernos unha liña, falamos da frecuencia das reclamacións, falamos das avarías, falamos do tempo que tardan en solucionar as avarías, tanto de telefonía como de internet, e falamos tamén das reclamacións, e concretamente tamén das reclamacións sobre facturas, que porcentaxe e o tempo que tardan en resolver. De alguna maneira, falamos da calidade do propio servizo e tamén de certos aspectos da calidade do servizo de atención ao cliente, como pode ser precisamente pois a atención de avarías e o tempo de resolución e tamén as cuestións relacionadas coas reclamacións. Pois tendo en conta todos eses parámetros, Movistar é a compañía mellor valorada, non? Si, segue sendo un ano máis a máis valorada, pero tamén é certo que temos que dicir que hai pois importantes novidades. A primeira, quizáis que parabéns no sentido de que os aspectos de calidade agás un aspecto moi puntual dun operador, que o diremos no seu caso, que é Orange, que empeora un pouquiño en materia de calidade de internet, pero polo xeral temos que decir que con respecto a edicións pasadas vemos que crece ou medra a puntuación que lles concedemos a todos os operadores en aspectos relacionados coa calidade. Isto é importante, cuestións relacionadas como o tempo de resolución de reclamacións, que todas son, incluso no peor dos casos, estamos dentro do límite máximo que establece a normativa galega de protección das persoas consumidoras. Falamos de que as avarías, pois quitando casos moi puntuais, tamén son menores e o tempo de resposta tamén é menor. Atopamos situacións puntuais, pero sobre todo relacionadas cos propios, casi diría, eses inconvenientes derivados do que son a ampliación das redes e a mellora da capacidade das redes, tanto para acceso, por velocidade, como polo aumento do número de usuarios que podan beneficiarse deses servizos. Por iso, realmente, máis que falar de avarías, vamos a falar de molestias ou inconvenientes técnicos derivados moitas das veces destas situacións. En segundo lugar, temos que dicir que empatado con un operador de cable de asturiano está o operador R, o cal, bueno, pois, digno de salientar, xa que nos últimos anos se atopaban unhas posicións prácticamente do final da lista no noso estudio, e, sen embargo, esa aposta decidida pola mellora da calidade tanto en internet como en telefonía, e solventando incidencias que quizáis puderon caracterizar o servizo durante os últimos tempos, pois podemos decir que están no segundo posto, polo tanto, creo que nos podemos congratular en Galicia e dicir que tanto o operador que máis cota de mercado ten a nivel nacional como o propio operador que ten do noso territorio, pois ocupan os dous primeiros postos. E cae Vodafone, que é outra empresa forte, pero que Cae parece que Vodafone. está decepcionando os usuarios.
Cae Vodafone, pero sobre todo neste ano ocupa a última posición por unha variación significativa da política de prezos das chamadas, de todas esas chamadas non bonificadas. Repito, é importante telo en conta porque, por exemplo, na conformación deses prezos que nos realizamos, baseados sobre no que é unha cesta de minutos confeccionada no seu día pola Comisión do Mercado das Telecomunicación, hoxe Comisión Nacional de Mercados e da Competencia, incluímos chamadas de ámbito metropolitano, local, interprovincial, internacional, a móviles e de inteligencia de rede. Pois no caso de Vodafone podemos atopar diferenzas en que, por exemplo, chamadas internacionais custanos realizalas máis do triplo do que nos costan co operador que menos, que Yastel neste caso. Tamén há diferencias moi significativas de prezo cando falamos de chamadas a números de inteligencia de rede ou de chamadas a móviles, no que a diferencia entre o máis barato e o máis caro, que sigue sendo Vodafone, pois son de máis de 23 euros para o mismo número de chamadas. Entón, a diferencia é moi significativa e por iso empeora moito en relación na clasificación xeral do estudio. Sin embargo, temos que felicitalo ao operador porque tradicionalmente pois tiña bastantes problemas relacionados coa xestión de reclamacións e agora temos que dicir que nesta edición é o mellor operador de todos no tempo, polo menor número de reclamacións e porque é o operador que menos tempo dedicou en 2014 a dar resposta a esas reclamacións. Para os espectadores, dar resposta a reclamacións, teñamos claro que non significa que nos dean a razón, efectivamente, pero si se nos responde polo menos e quedará no seu caso pois expedita a vía para reclamar ante as autoridades de consumo, a nosa asociación de consumidores ou que o usuario considere. Falaba dos prezos, o que pasa que para os usuarios é un pouco complicado, non? Facerse unha idea de que prezo convén máis, porque que ao final ofrécenche cada compañía uns combinados que é un pouco complicado comparar, non? É moi complicado comparar. Quizás un dos principais problemas cos que nos atopamos a día de hoxe é que somos demasiado moi víctimas das estrategias comerciais dos operadores. Non nos caiba ningunha dúbida de que normalmente nos están a ofrecer aqueles produtos que lles interesa a eles, non os que realmente lle interesan aos usuarios. Un caso moi habitual é ver como distintos operadores nos últimos tempos o que fixeron foi retirar do mercado ou deixaron de comercializar determinado produto, pois porque puideron ver como os hábitos dos usuarios ian evolucionando cara a, en moitos dos casos, a unha maior utilización do servizo de datos, cando falamos, por exemplo, de internet móvil ou do que uso de internet na casa e sobre todo servizos de alta velocidade pensando no que pode ser o contar con máis equipos na vivenda, tablets, teléfonos móviles, ordenadores ou incluso disfrutar de servizos de televisión a través de internet que cada vez son máis demandados. Entón, ese tipo de servizos están medrando en o que é a oferta, pero retirando outro tipo de servizos que a lo mellor sí poderían ser máis interesantes para algún usuario. É dicir, realmente nos están a ofrecer tal cousa se nos interesa ben, senón o que nos ofrecen baixo amparo legal, é dicir, dispón vostede de 30 días se non lle interesan as novas condicións para que se poda dar de baixa. Quizáis isto é o máis criticable, non? Que un usuario, pois, polo motivo que sexa, pois, desexe permanecer na tarifa que tiña e que non lle compense en absoluto que lle vayan a dar 1 megabyte máis ou 2 megas máis de acceso a datos, porque ao mellor realmente o que quere pois ser ter as chamadas máis bonificadas ou incluso, e temolo que decir así, pois enviar SMS, que ainda que pensemos que non, ainda queda quen o fai, non? Efectivamente, a xente nova quizás non o fai tanto, pero os que non somos tan novos seguimos facendo uso dos SMS e ao mellor me pode interesar máis unha tarifa que me bonifique ese tipo de servizo e non outro. Citaba o tema dos megas, que tamén é outro tema que deu moito que falar, porque houve unha tempada, creo que agora non tanto, non? Pero que as compañías sí que se promocionaban con ofrecemos tantos megas que logo chegaba o momento da verdade e nunca se cumpría. Agora mellorou nese sentido? Sí, a verdade é que mellorou sensiblemente por dúas cuestións. Unha, e a fundamental, que hai que dicilo, é polo verdadeiro e bo traballo que se está facendo desde os operadores no sentido de axustar realmente a oferta ou a capacidade tecnolóxica da que dispoñen. Neste sentido, temos que dicir que neste estudio, que se basa, e é importante porque me gustaría lembralo, se basa en datos que os propios operadores trasladan trimestralmente ou periódicamente a Comisión Nacional dos Mercados e da Competencia. Trátase de datos 100% oficiais e non teñen orixe en ningunha valoración, ningún aspecto subxetivo que leve a cabo a Unión de Consumidores de Galicia.
Cando falamos de tecnoloxía DSL, a verdade que nos movemos xa en valores que se moven ao redor do 80%, entre o 70 e o 80% do publicitado, o cal deixa moi lonxe aquelas cifras que chegamos a coñecer de algún operador que chegaba a ofrecer tanta velocidade e non podía, realmente non ofrecía nin o 20%, e cando xa falamos de tecnoloxías de altas velocidades, sobre todo baseadas no que é a fibra, tanto de operadores tradicionais de cable ou fibra exclusivamente, vemos que esas porcentaxes se moven en todo caso por riba do 90%. O peor resultado, estamos a falar do 91% do que se ofrece en relación co que se comercializa, no peor dos casos. No mellor movémonos en máis do 97%, e no caso dun operador que non traballa na nosa comunidade autónoma, pero hai que dicilo, incluso dá máis velocidade da que realmente nos vende. Tamén hai que dicilo, é unha diferencia pequena, pero tamén está aí. Ás veces acontece este tipo de cousas. Este sector das telecomunicacións é tradicionalmente un dos que suscitaba maiores queixas, non? Dos consumidores. Segue sendo así? Ou, bueno, tivemos aí ese momento cas eléctricas, tamén complicado, non sei como está agora as porcentaxes de queixas. Pois a verdade é que podería falar exclusivamente desde a perspectiva da Unión de Consumidores de Galicia, porque coñezo as estadísticas, evidentemente, e podemos dicir que no que é o noso ámbito de traballo, nós seguimos tendo máis reclamacións todavía do sector eléctrico que do sector das telecomunicacións, exclusivamente cando falamos do volume de reclamacións que tramita a nosa organización. Sin embargo, se falamos xa do conxunto da Comunidade Autónoma de Galicia e de todas as reclamacións dos usuarios, novamente volve a ser as telecomunicacións. É certo que, como moi ben dís, houve ese repunte significativo de reclamacións relacionadas coa electricidade e gas tamén, como non, pero volve a ser novamente as telecomunicacións as que volven a dar problemas. Non tanto pola calidade, como acabamos de dicir, porque efectivamente as cifras están aí, senón moitas das veces porque o que se ofrece, non tanto na velocidade, senón nas condicións económicas, no seu caso, pois non se corresponden co que realmente acaba tendo o usuario o precio que finalmente se lle cobra. E o usuario é máis consciente dos seus dereitos agora que hai anos? Sin dúbida, non nos cabe ningunha dúbida. Neste sector en todos, refírome? En todos, absolutamente en todos, pero neste especialmente, quizáis pola importante evolución das novas tecnoloxías como ferramenta precisamente que tamén están explotando os propios operadores de telecomunicacións para sustantivizar ali o propio servizo de atención ao cliente. É certo que ademais están dedicando cada vez máis esforzos, créanse comunidades, créanse foros de internet, créanse moitas conversas e moitas interaccións entre usuarios, operadores, organizacións de consumidores, e realmente está servindo para que mellore a calidade do servizo e tamén vayan reducíndose o número de reclamacións. Evidentemente, o Servicio de Atención ao Cliente pode nos dar unha resposta, como comentei hai un momento, podemos presentar a reclamación sempre en primeira instancia contra o operador, que como establece a nosa normativa, a nosa lei galega, e se non obtemos resposta no prazo de 30 días, entón acudiremos ao organismo ou a instancia que consideremos máis oportuna. Deixando un pouco o sector este das telecomunicacións, hai outro sector que lle preocupa a Unión de Consumidores de Galicia, que é o do taxi. Que déficits estamos a topar neste sector, no que non sei se aquí sí que os usuarios son realmente conscientes de cales son os seus dereitos, de cal é a situación. Pois quizáis non sexan de todo conscientes porque, como podemos imaginar, a práctica totalidade dos servizos do servizo de taxi que facemos os santiagueses, pois está relacionado cos desplazamentos dentro do que o propio municipio de Santiago. Quizáis en algún caso pois podemos desplazarnos ao aeroporto, podemos desplazarnos, como non, pois al mellor algunha outra localidade limítrofe, outro concello limítrofe. Entón, quizáis o que non coñecemos exactamente como están ou como opera o servizo noutras localidades. Xa non digo as máis próximas, senón no conxunto do territorio. Pero a Unión de Consumidores de Galicia é precisamente eso, unha entidade de ámbito autonómico e entón ten como obxectivo pois vixiar que os dereitos dos usuarios galegos sexan os mesmos con independencia da localidade na que residan. E se ben é certo que actualmente contamos cunha lei vamos a chamar coloquialmente, lei do taxi, unha lei moi recente da nosa comunidade autónoma que establecía e deixaba de verdade aberta a porta á solución de moitas das preocupacións que esta organización ten, pois a día de hoxe vemos que todavía están aí, están arriba da mesa e sin darlle realmente solución. Que pide a Unión de Consumidores de Galicia? Pois o que está a pedir é unha estructura
das tarifas, unha estrutura armonizada. Que queremos dicir con isto? Pois que un galego teña o mesmo dereito cando colle un taxi en Lugo que cando colle en Vigo. Digo dereitos, non estou a falar de que o prezo dos servizos sexa o mesmo. Podemos entender perfectamente pois, que en localidades como Santiago, Vigo ou Coruña, un profesional do taxi pode realizar moitos máis servizos ao longo do día e por iso as tarifas poden ser máis baixas. Probablemente, falemos de TEU, falemos de AMES, os servizos redúcense e, polo tanto, o custe do servizo teña que ser un pouquiño maior para compensar o exercizo da actividade, evidentemente, por parte do profesional. Non? Pero creo que temos dereito a que os festivos sexan os mesmos nun sitio ou noutro, a casos que sexan festivos locais. Creo que temos o mesmo dereito a que a tarifa nocturna empece á mesma hora, tanto en Vigo como en Coruña como en Lugo. Creo que temos o mesmo dereito a que, si se nos vai a incluir un concepto como é a baixada de bandeira, que polo xeral adoita incluir un percorrido xa dentro, pois que ese percorrido sexa o mesmo, que non ten sentido que na Coruña sexan 1800 metros ou 2000 e pico, que en Santiago sexa 1700, en outras localidades 1500. Tampouco ten sentido que teñamos que pagar suplemento de ningún tipo, como por exemplo en algúns concellos de Galicia por ir ao aeroporto. Inda por riba de que facemos ese desplazamento, solo polo feito de ir ao aeroporto ou vir desde o aeroporto, que se nos cobren contías que superan os 3 ou os 4 euros. Non ten sentido tampouco que, segundo a localidade, paguemos pois por utilizar o maleteiro completo, en outras localidades paguemos por cada bulto que metemos na maleta. Eso pode supor ter que pagar ata 3 veces máis por levar a mesma equipaxe nunha localidade que na outra. Eso é o que nos levamos reivindicando moito tempo, unha estructura armonizada. E despois, por suposto, as tarifas, as que a asociación, no seu caso local, propoña, que finalmente aprobe o Concello e a Comisión de Precios de Galicia, e despois o xuíz será finalmente o usuario, será o que decida se realmente as tarifas que lle proponga o seu Concello as pode pagar ou non as pode pagar, se lle resulta máis caro ou lle resulta máis barato. Pero repito, Inés, que é unha cosa na que nós non nos imos a meter, pero creo que sí é importante que os usuarios, en este caso os espectadores, ademais saiban que esas diferencias están aí e siguen sin resolverse. Imagino que é a Xunta que ten que pronunciarse ao respecto. Efectivamente, en eso estamos, seguimos traballando, seguimos loitando e pelexando moito, intentando, pois bueno, conciliar posturas, por suposto, porque nunha negociación desta natureza somos varias partes, somos 3 partes, e todas temos que ceder algo, evidentemente, non? Pero creo que é importante tamén saber que cando se traballaba precisamente nesa lei, o Consello Económico e Social de Galicia, no que a Unión de Consumidores de Galicia forma parte, emitiu un dictame que foi aprobado por unanimidade de todos os seus membros, incluído a Confederación de Empresarios, que curiosamente estivo asesorada polo propio sector e polas propias asociacións. É curioso que esa opinión unánime de todos os sectores que se manifestou, se plasmou nese dictamen, sin embargo, agora pois non sexa cumplida e respetada polo propio sector profesional que no seu momento estaba de acordo con estas reivindicacións que creo que son objetivamente xustas. Entón o problema está en que primeiro teñen que poñerse de acordo as distintas asociacións de taxistas de toda Galicia. Probablemente teñan que... E iso pode ser complicado, obviamente. Pode ser complicado, pero non lembremos que non estamos a falar dunha norma do ano pasado, estamos a falar xa de máis de 2 anos os que levamos intentando dar solución a iso. Foron avances, evidentemente, ter unha lei que permita a posibilidade de que unha orde da Consellería armonice esas tarifas e que se poida crear unha tarifa, unha estrutura polo menos única. Non prezos, repito, creo que é importante telo claro, pero empezar a traballar nelo. Creo que é bo para todos, porque realmente dá un pouco máis de seguridade, pon de manifesto que Galicia é unha comunidade seria no que ten que ver co respeto aos dereitos dos usuarios e tamén dos turistas que nos visitan tantos, que saiban que teñen os mesmos dereitos e que, por exemplo, un viaxante que venga a Compostela non se sorprenda cando aquí lle vayan a cobrar tanto por meter a súa mochila ou as súas maletas e resulta que no Concello do lado lle van a cobrar o doble. Moi probable que non o vaya a entender. E creo que este tipo de cousas se pode solucionar sin necesidade de que se teña que pervertir a capacidade de que un empresario analice os prezos ou faga o estudio económico pertinente para que a súa actividade sexa productiva e lle garanta unhos ingresos que lle permiten vivir con dignidade, como non. Bueno, quedanos uns minutiños de conversa e quería dedicalos a outro asunto que nos chamou moito a atención nos últimos días, que ten que ver con Mexilón. Vostedes presentaban un acordo ca denominación de orixe Mexilón de Galicia e precisamente onte coñecíamos unha sentenza que condena a unha empresa por vender un produto dicindo feito en Galicia e non estar esta empresa na denominación de orixe. Cal é a situación? Porque nos sorprendeu un pouco ver que se vende Mexilón de Galicia que non é realmente de Galicia, que se vende pois distintas especies, que nin sequera son Mexilón e todos pensamos que si o son.
sorprendeunos e preocupounos este asunto. Sí, que non é para menos. A verdade é que cando falamos dun Consello Regulador ou dunha denominación de orixe ou unha identificación xeográfica protexida, estamos a falar dunha normativa específica. E entón é certo que, segundo os intereses normalmente das propias industrias e dos propios produtores ou dos propios envasadores ou fabricantes, podemos intentar xogar coa normativa e dicir que pode ser de aplicación unha ou pode ser de aplicación outra. O caso máis extremo é o que acabamos de coñecer precisamente, é dicir, a existencia dun Consello Regulador dunha denominación de orixe e o feito de ter denominacións rexistradas, como neste caso é Mexilón de Galicia, fai que aplicando a normativa europea, o reglamento do ano 2012, non se poida facer ningunha referencia neste tipo de produtos a palabra Galicia. Entón, cuestións que simplemente evoquen, e que é importante facer esa reflexión, con que simplemente evoquen a Galicia se estarían utilizando incorrectamente. Por iso, non temos máis que sair ao supermercado e mirar cantas e cantas latas de mexilón atopamos nas que se di Mexilón de Galicia, Mexilón das Rías Galegas, e que, sin embargo, non contan co sello correspondente que avale que conte co aval do Consello Regulador de Denominación de Orixe. Pero que, ademais de iso, atopamos problemas que poden ser moito máis graves. Cando, digamos, falemos de Mexilón de Galicia, non desde o punto de vista do que é a denominación de orixe protexida, senón do que a especie realmente do mexilón, estamos a falar dunha especie científica determinada, que é omitir os gallo provinciales. Chámase así, que seguimos facer, non é complicado neste caso, ou quizás a base de repetilo, se lle vai quedando a capacidade de decilo sin trabarse, non? Podemos atopar latas de conservas na que o que veña dentro non sexa especificamente esa especie de mexilón. Pode ser outra especie de mexilón. Pero incluso coñecemos casos no que hai dentro da lata nin sequera é mexilón. Xa non galego, sino nin sequera mexilón. Cando un comerciante, cando un empresario di que está comercializando un mexilón de Galicia, fabricado en Galicia, envasado en Galicia, o usuario realmente o que ten a concepción ou a impresión que ten é de que se trata dun mexilón que saiu dunha batea que está nunha das nosas rías. Ese é o que realmente cree cando lee esa etiqueta. E o que nos podemos atopar, pois é mexilón que, aínda que sexa a especie científica correcta, pois pode vir de calquera outra parte de España ou de moitos outros países do mundo. E que simplemente foron procesados aquí, puderon ser feita a conserva aquí ou simplemente envasados. Creo que eso, evidentemente, pois fai que se cree un engano moi importante ao consumidor e que moitos estean a comprar pensando realmente que esa compra que fan vai a ter a súa repercusión directa na socioeconomía do noso país. En moitos dos casos non vai a ser así. Por lo tanto, creo que ese acordo asinado co Consello Regulador da Denominación de Orixe é bo para todos, é bo porque seguir os procedimentos e os controis, os procesos de produción e os controis que supón estar adherido ou formar parte do Consello son garantías tamén para o usuario. Evidentemente, nós como organización de consumidores nunca lle imos dicir a un consumidor o que ten que consumir, nin o que ten que mercar. O que lle temos que dicir é que non se deixe enganar, e loitar contra todo aquel tipo de prácticas que poñan de manifesto enganos. En algún casos, incluso, poderíamos falar de fraude, evidentemente, porque así se ten comprobado no seu momento. A min gustame falar de que esa información non é correcta. E se a información que se lle dá ao usuario non é correcta, estamos contraviendo a normativa de protección dos usuarios. Se un consumidor quere comprar mexilón de Chile, pois que o compre, evidentemente, a capacidade económica e os gustos dos galegos, pois nos van a levar a comprar un produto ou comprar outro. O único que queremos é que o usuario saiba sempre o que está a comprar e que non se deixe levar por reclamos e por información, publicidade, slogans ou anuncios que non se corresponden realmente coa realidade. Bueno, pois quedamos con ese consello, xa saben, fixarse no selo da denominación de orixe máis que desas frases de feito en Galicia e demais, non? Aí, si queremos ter unha garantía 100% de que se trata dun produto das nosas rías, temos que buscar, evidentemente, ese selo. Nos outros casos, evidentemente, pode tratarse dun produto de aquí, pero o que non vai a estar amparado é o proceso de produción, o proceso de fabricación, nin os estrictos controis de calidade que probablemente non se dan en todos os casos, pero sí se dan nas empresas que están acollidas ao Consello Regulador. Bueno, pois con esa mensaxe que damos, Miguel, como sempre, un placer. Un placer con vos. Pois ata aquí chegou o noso tempo para este preguntoiro. Xa saben, poden seguir atentos a todo o que aconteza en Santiago a través das novas de Correo Televisión. Volvemos mañá. Grazas por estaren aí.